Este paseo parte dende o Centro Sociocultural. Este baixo acolleu moitos organismos públicos da Xunta, entre eles o IGAPE. Tamén foi sede da primeira biblioteca da Fundación Caixa Galicia, antes de mudarse á Rúa Nova número 33, da que adoptou o nome, e se converteu na biblioteca infantil e xuvenil de referencia da cidade. Volveu ao ensanche no 2006, formando parte deste equipamento onde convive co Concello, sendo un espacio público-privado que dá servicio a esta zona. Agora imos a mirar en fronte, o edificio Zafiro. Chama a atención pola súa fachada de granito coas ventás colocadas en diagonal, que lle dá ese aire distinguido e fai que destaque do resto da rúa. A planta baixa está disposta en forma de galería, onde locais comerciais, de restauración e academias conforman unha extensión cuberta da rúa. Ten porteiro e polas noites pechan as entradas para protexelas das complicacións que pode ter a troula nocturna. Continuamos a ruta dirixíndonos á Plaza Roxa.